Pode ser esta unha noite longa, pero vai ser moi divertida. Pode ser que os padriños pelexen, como sempre aquí na liga. Pode que teña o peito pequeno, pero tal vez non son tanta. E cando o guión chega María, ela que fai como Shakira. Lole, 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 lole. Sabes ben o que a liga ten. Na liga, lito sempre de risas. Barbazán de bo humor, ale mola un montón. Na liga, coa elegancia de Blas. Lito vai a pelexar co super look de Barbazán. Unha noite aquí está a María para presentar. O xurado puntuando e Antón Rei xa vai protestar. E os 9 e os 10 van tardar en chegar. Concursantes desexando xa cantar. Na liga, lito sempre de